Bueno, pois empezamos co programa xa. Cando se empezou a incubar esta xornada, tiñamos claro que era esencial ter ponentes de moitísima altura. E a min non me cabe imaginar ponente de máis prestixio co que ven agora. Eu coñecín a Francisco Javier Sardina López fai xa casi 20 anos, porque, bueno, en Santiago organizo unha actividade baseada en visitas de premios Nobel, chamamos o programa Conciencia, xa van case 50 premios Nobel, é o seu equivalente en matemática, que é a medalla Fields ou o premio Abel. Un dos primeiros visitantes que veu foi Richard Ernst. Richard Ernst foi un premio Nobel de Química en 1991 que fixo traballos pois moi importantes no que se chama a resonancia magnética nuclear, non? Entón, daquela, pois, claro, ese programa artéllase buscando, teño que buscar un padriño que me axude con esa visita, que coñeza o premio Nobel, ten que ser aquén de prestixio, imaginádamos, non, para traer un premio Nobel, e aí apareceu Francisco Javier Sardina López. Bueno, esa visita de Richard Ernst foi un éxito, e el daquela estaba incubando cun delfín del, un dos seus discípulos, estaba incubando unha pequeniña empresa que se chamaba Mestre Lab. Lembro que incluso Richard Ernst gustaballe moito os libros antigos, levámoslo a ver o Códice Calistino, ali vimos a imaxe que era un pouco icono da vosa empresa, e presentoume un chaval que estaba empezando esa empresa con Javier, estaba todo emocionado, de feito regalámoslle un cabazo a Richard Ernst, un cabazo de cerámica, e dentro tiña pois un software que era un pouco o embrión da súa empresa. Aquel chaval que estaba coa empresa, con Javier, pois esa empresa estaba empezando a arrancar e hoxe en día Mestre Lab pois é un exemplo en España do éxito empresarial na investigación e desenvolvemento, non? Porque ten un macroedificio nun borde do campus sur e realmente, pois bueno, iso demostra que aquela idea de Javier pois tivo moitísimo éxito. Entón Javier é un modelo non só científicamente, sino que tamén o é empresarialmente. Ele é catedrático de Química Orgánica da Universidade de Santiago e realizou os estudos postdoctorais na prestixiosa Universidade de Berkeley, no campus de California. Sobre todo traballou en síntese orgánica e química orgánica física, ten moitos artigos de moito impacto, dirixiu 19 teses de doutoramento. A súa investigación, que pois acabou transmitindo á sociedade, versou no desenvolvemento de software científico e a resolución de problemas en industrias como a da moda, a cosmética e alimentaria. Ten en colaboracións con empresas do máximo prestixio, por exemplo, a do grupo Inditex. De feito, el é un dos 5 membros do Consello Social de Inditex, ou dos 4 ou 5? 6 membros do Consello Social de Inditex, e aí tivo importantísimas responsabilidades no que é a detección e a calidade do tecido do produto, que iso é o grupo, pero traballo tamén en grupos como Zalando, Primark, o grupo Tendán, que é o de Cortefiel, Pepe Jeans, Bimba e Lola, entre outras, vale? El é experto en resonancia magnética nuclear, e isto foi o que o levou á informática científica, que foi a que o levou á empresa Mestre Lab. No ano 2004, a petición dun grupo multinacional do sector da moda, creou e coordinou o equipo de científicos de diferentes campos, da química, da matemática, da física, bioloxía e psicoloxía, para desenvolver solucións innovadoras en áreas como a saúde do produto e a sostibilidade de artículos de moda. Froito desa experiencia foi a creación de Sigillum Knowledge Solutions en 2018, que é unha empresa orientada ao mundo da sostibilidade en diferentes sectores. Mais recentemente, no ano da pandemia, máis ou menos, participou na creación de Celtares Research, que é unha startup especializada no desenvolvemento de ferramentas químicas para aplicacións de diagnóstico e investigación nos sectores sanitario e farmacéutico. Hai moitas máis cousas que non digo, pero, bueno, por privacidade e porque son cousas de altura de empresa que non se poden mencionar, pero en calquera caso xa podedes ver que Javier é unha persoa pois de moitísima altura. Entón, agradeceche moitísimo, de verdad, que estesos aquí, porque, bueno, para min era un objetivo que estiveses aquí, polo que representas, polo poderío que tes, que a xente é máis do que acabo de transmitir, e agradececho moitísimo que nos fales do liño e do pasado remoto a un futuro brillante. Así que, pois, cando queiras, aquí estes o teu público e o teu estrado. Grazas.
Disclaimer, non vos creades nada. O que dixo é 30.000% máis do que fixen eu en toda a vida. Pero bueno, grazas aos que me invitaxedes a estar aquí, sin ter a máis mínima idea do que iba a falar. Químico orgánico, fai moléculas, falando do liño. Gracias polo embolado, veremos como salga del. Pero dou unha oportunidade estupenda para meditar e reflexionar sobre algo que levamos traballando moitos anos, que é o mundo da moda, a satisfacción dunhas necesidades, porque son necesidades, ao final son necesidades, que se xeneran nos consumidores, nos cidadáns, e que non son superfluas nin superficiais. Entón, cando un empeza a pensar aí, dice, por qué? Por que estas necesidades de cambiar de imaxe? Ou todos os días, ou casi todos os días, que hai detrás? Que hai detrás de todo isto? E sobre todo, que hai detrás dos materiais, dos procesos que temos que poñer en riba da mesa para conseguir satisfacer unha necesidade real da xente. Entón, o título da conferencia é un pouco esotérico. O liño do pasado remoto, futuro brillante. Basicamente, a idea é todo o que somos nós forma parte dun arco, dunha historia. E moitas veces a historia parece ben coñecida, pero resulta que é moito máis longa, é moito máis interesante, é moito máis relevante para o que é en este momento unha cousa, sexa un fenómeno, sexa, en este caso, un material como o liño. Quería poñer un pouco un par de pinceladas acerca de os 11.000 anos que leva o liño con nós. En realidade é un pouco máis, pero a humanidade moito máis anos non ten. Empezamos a falar ao principio da civilización, e o liño está no principio da civilización. Entón, resulta que temos que entender que o liño é unha fibra, é unha planta moi civilizada, moi humanizada, moito máis do que se sospeita, moito máis do que se coñece cando unha mira de cerca. Entón, quería falar deso, de innovación. O liño é un produto de innovación, da principal innovación da historia de humanidade. É un produto de civilización. Nos acompañou na civilización dende o comenzo ata agora. E tamén hai que poñer algún tipo de aspecto económico que faga entender que isto ten futuro, de luxo, non somente é futuro, senón que ten unha explicación, de luxo asequible. Entón, non sei se serei capaz de xogar con todos estes factores e crear algo que tenga sentido. Non está encendido. Ou eso estou un pouco longe. Se non pode estar ya sen. Vale. Fibras textiles. Como dixen, parece que a moda é algo superfluo, é algo baladí, é algo que simplemente é un adorno. Non o é. É algo tremendamente unido á especie humana. Sobre todo a especie humana civilizada. Logo, algo ten que ter. Non algo que é superfluo, que costa, pero que non aporta, non sobrevive. Non sobrevive durante milenios. Entón, temos aí un cronograma de dende cando coñecemos o liño. O liño o coñecemos incluso de antes de ser civilizados, de antes de realmente ter algo máis que taparrabos. As primeiras fibras de liño, eso está un pouco contestado neste momento, atopáronse en rexistros arqueolóxicos hai prácticamente casi 40.000 anos. Pero realmente a historia do liño como planta amiga da humanidade empezou hai 11.000 anos. Claro, 11.000 anos é unha data interesante. Por que? Xusto o remate da última glaciación, é dicir, cando empezamos a ser civilizados, cando empezamos o camiño para ser civilizados. Pero que aí está o liño, de feito. O liño e a lá son as dúas fibras que máis nos teñen acompañado no noso proceso de civilización. Moito despois aparece o algodón, pero fundamentalmente en Asia, e moito despois todavía aparece a seda. Entón, estamos a falar
de un compañeiro de viaxe da humanidade dos máis antigos que temos. De feito, o liño é un produto dunha revolución, a revolución neolítica. A revolución que sufrimos ou que disfrutamos cando pasamos de ser cazadores recolectores a ser agricultores en andeiros. O liño é alá. Por tanto, están no comenzo do noso proceso de civilización. Ainda non éramos civilizados, pero xa empezábamos. Por que isto é importante? Bueno, o resto do cronograma indica que non empezamos a facer novas fibras textiles hasta prácticamente o século XX. É dicir, levamos casi 10.000 anos, pouco máis de 9.000 anos, coas mesmas fibras. Isto as fai diferentes, pois que as fai humanizadas. Son vellos compañeros de viaxe. E veremos que ese viaxe... Podes pasar a seguinte, por favor. A seguinte, por favor. Eses vellos compañeros de viaxe están moi adaptados a nós. Cal foi a revolución do 9000 antes de Cristo? A domesticación. Sigue sendo o proceso máis importante na historia da humanidade despois do descubrimento do fogo, que viña de moito antes. Pero de aquí salimos. Sin isto, nin nos alimentamos, nin construímos cidades, nin construímos sociedades, nin construímos cultura. Ou prácticamente non o construímos. Entón, para que vos dea unha idea de as tradicións, sempre hai que entender de onde saen as tradicións. A nosa tradición sae da innovación. Hai 11.000 anos, o que cambiamos foi unhas plantas de liño así de pequeniñas por unhas plantas de liño que agora son así de grandes. Cambiamos unhas plantas de liño que prácticamente tiñan unhas semillas pequeniñas por unhas semillas moito máis grandes. Por que isto? Dúas aplicacións. Unha aplicación para conseguir aceite que tiña moitísimos usos, e outra aplicación para conseguir un tecido, millorrito, unha fibra que íbamos a conseguir como tecido. Pero a innovación está na base do que temos agora. Non hai cultura sen innovación, porque o que consideramos produtos naturais son realmente produtos domesticados. No lado da dereita, para que vexades un pouco máis vivamente, temos o que máis, a parte superior, o que máis se parece a un carneiro, a unha ovella de hai 11.000 anos. Isto é unha raza de ovellas e carneiros que están no norte de Europa, perdón, no norte das Illas Británicas. Fixaos, alá que se lle caía durante o verão e despois volvía a salir. Entón, isto non daba para moito. Sin embargo, a esa innovación que agora tomamos como tradición nos dá a raza merina. Por que a raza merina ten a pinta que ten? Aproveitamos a carne, pero sobre todo aproveitamos a lá. É dicir, a tradición ven apoiada por innovación. Por tanto, a innovación non é mala, é todo o contrario. A innovación de hoxe vai a ser a tradición de mañán. E a necesitamos, porque temos que optimizar. Entón, este é o comenzo de un viaxe extremadamente interesante para cubrir necesidades. Pero esa maneira de cubrir necesidades, de repente, transformase en cultura. Sí, a seguinte, por favor. Pero transformase en cultura a través da compartición. Quen somos, de onde vimos, a onde imos. Un pouco de siniestro total, realmente está na base de moitísimas cousas. E o liño que está aquí, que se toma como planta tradicionalmente galega, empezou no crecente fértil, é dicir, empezou en Mesopotamia, no 9000 a.C. Aí é onde se domesticou. E se vedes as datas que hai por aí, foi o movimento humano. A civilización nace prácticamente en ese lugar e se vai expandindo. Estamos falando da civilización occidental. As datas e os hitos en Asia son un pouco diferentes, pero tamén van moi ligados a fibras e a cultivos. Foron empezando no 9000 antes da nosa era, no que agora é Mesopotamia, Irak, e foron estendéndose a Exipto e por todo o Mediterráneo. É dicir, o proceso da civilización que nace donde nace
vais expandindo, e con ese proceso de expansión que se expande o liño. E cando chega o liño a Galicia? Moito máis tarde. É dicir, o que vemos aquí é como a cultura foi prácticamente xurdindo no Oriente Próximo e chega a Hispania Mediterránea, o que sería Hispania Mediterránea 3.000 ou 4.000 anos despois, pero se queda ali. E cando chega a Galaecia prácticamente o primeiro século de nosa era. Chega cos romanos, chega coa romanización, chega aquí coa sociedade avanzada. Non é que non houbera sociedade avanzada, pero a sociedade avanzada como a coñecemos agora, realmente en Galicia empeza cos romanos. Entón, a primeira referencia que eu atopei sobre o liño en Galicia, perdón, sobre o liño en Galaecia, que se lle chamaría o noroeste, é de Plinio o Vello, no século I da nosa era, e dicindo, hombre, o liño de aquí é moi bo. E xa o vía como consumidor en Roma. Estamos falando do ano 70, cando se escribe a Historia Naturalis. É dicir, as nosas tradicións vai moito máis lonxe que as actuais, que as que temos en este mundo, que pensamos. É dicir, de repente, cando un o ve así, somos parte dunha gran tradición, somos parte de un canal de comunicación e de civilización que é moito máis longo e moito máis intrincado do que normalmente se pensa. Isto é importante, porque ao final estamos nun mundo agora globalizado. En este momento estaba globalizándose, agora xa estamos globalizados. Aquí se falou de China. China é o noso veciño de aí al lado. Non é que este demasiado lonxe, demasiado leixe. Non, está aquí al lado. É o noso socio. Entón, entender de onde vimos e de cando vimos nos permite ter unha perspectiva moito máis intelixente, moito máis global do que temos aquí, que sí que é producto do que outros fixeron por nós e que non o deixaron aquí. Eso sí, despois de 2000 anos xa ten unha característica galega, isto non o nega ninguén, pero é vos saber que o liño vai moi ligado á civilización. E de feito quero falar agora un momento de civilización. Claro, civilización é unha palabra que se autoexplica. Bendecidade. Realmente a civilización empeza cando empezamos a xuntarnos en cidades. Isto basicamente prácticamente 4.500, 5.000 antes da nosa era. De novo en Mesopotamia. E aí está o liño. E aí está o liño en contacto con cousas tremendamente importantes que explica por que nos gusta tanto. Por que nos gusta tanto certas ceremonias e certas imágenes que se transmiten a través de a cultura material, inda que a cultura material se perda. Entón, que pasa no ano máis ou menos 5.000 antes de Cristo? Pois se crean as cidades, se crean as religións organizadas, se crean as xerarquías tamén organizadas, e se crea a escritura. Isto é importante, extremadamente importante. Por qué? Porque aí é cando a cultura material empeza a ser utilizada polas estructuras sociales que se están creando. E o liño adquire papéis prácticos, sirve para vestido, pero tamén adquire papéis simbólicos. Non hai moitas fibras, máis ben non hai ninguna fibra que teña un papel simbólico. Inda que parezca mentira, é que vivamos unha sociedade moi materialista, os símbolos son extraordinariamente importantes para os seres humanos civilizados. Entón, o liño está moi ligado aos símbolos que empezamos a forxar hai casi 7.000 anos. E isto marca. 7.000 anos de simboloxía, de cultura, non desaparece de un día para outro. Entón, cales son estes símbolos? O estatus. O estatus social. Este é un símbolo. Como se distingue o estatus social de distintos estratos da sociedade? Polo vestido, en moitos casos. En moitos casos tamén polas cores. Hai cores asociadas a cousas tremendamente importantes nunha civilización.
a cor blanca, a dourada, a índigo e o púrpura. Esas son as 4 cores que marcan a civilización. O blanco viña representado por o liño. O dourado viña representado por o oro. O índigo viña representado por un colorante aislado dun molusco. E o púrpura real, viña representado por un colorante aislado de outro molusco. Entón, estes son os 4 colores fundamentales da distinción social. Polo menos ata prácticamente o século XIX. Entón, estamos falando que estamos asociando durante 7.000 anos prácticamente as mesmas cores a todo importante. De feito, estamos non somente asociando as cores, sino que estamos asociando as cores á química. Perdón. Ti me picaches. Teño que falar de química. Por que o branco está asociado ao liño e non está asociado á lá? Porque o liño se pode blanquear e a lá non. E, de feito, temos tratados de como blanquear o liño que teñen máis de 5.000 anos. É un problema de estabilidade da fibra. O proceso de blanqueo de hai 5.000 anos, 6.000 anos, era moi agresivo, o liño aguanta, a lá non. Por tanto, o liño aparece ligado a cor blanca que ven dunha estructura química que ten unha serie de propiedades. Todo é cultura. E, de feito, por exemplo, por iso falaba do principio das religións, somente o liño aparece nas religións cristiáns, que ven un pouco máis tarde, por suposto, tipificado na codificación da liturgia. Hai vestimentos de liño. Non se tipifica nada sobre vestimentos de lana, ni de outro tipo de fibra, si de liño. E, de feito, por exemplo, na Biblia, no Deuteronomio, se fala da vestimenta dos sacerdotes, que non poden mezclar liño e lá, salvo o supremo sacerdote de Israel. É dicir, as fibras xa eran importantes hai miles e miles de anos. Por qué? Porque estaban moi pegadas á cultura, moi pegadas á simboloxía. E siguen estando. Entón, tamén están pegadas á moda. De feito, hemos pasado unha parte da diapositiva, que está na diapositiva anterior, que falamos aquí hai un momento de o liño na cultura escrita e falada en galego. E falábamos de que hai cantigas sobre o liño. A escritura, esta tableta, é unha tableta atopada na cidade de Ur. Estamos a falar dunha das primeiras cidades da historia da civilización, prácticamente no 4.500 antes da nosa era. Esa tableta ten unha diviña sobre o liño, sobre os papéis simbólicos e prácticos do liño. É a típica diviña que seguimos utilizando hoxe. Cando era novo, eu era un xardín. Cando crecín, fun unha vestimenta dun deus. E xa de vello, son o médico da terra. O liño é unha planta preciosa, beleza no xardín. A vestimenta dun deus significa que o liño era a fibra máis indicada para fazer ofrendas aos deuses e vestir as súas estatuas. Estamos a falar xa de algo alto estatus. E despois se utilizaba como vendas, sobre todo para enterrar os mortos, tanto en Mesopotamia como en Egipto. É dicir, o liño acompañaba toda a vida humana. Estamos a falar de que isto escribiuse hai 5.500 anos. Entón, a nosa cultura ten raíces extremadamente profundas, extremadamente vivas, porque chega hasta nós. Entón, isto creo que é moi importante para entender por que o liño vai moito máis aló de ser unha planta na que podemos extraer algún tipo de beneficio. Entón, se pasa a seguinte, falamos tamén do concepto de moda. Este é, pobriño coa pinta que ten, a vestimenta máis antiga, tecida e cosida da humanidade. É unha camisa
dunha rapaza moi delgada, por certo. A moda sigue mantendo certo tipo de estereotipos, ainda 5.000 e pico anos despois. Por tanto, non nos queixemos de que a moda fai que a xente... Non, isto le vamos facendo casi 6.000 anos. Difícil de cambiar vai a ser. E isto provén dunha funerario dunha rapaza do Egipto predinástico. Estamos a falar do ano 3.400, 3.300 antes de Cristo. Pero o que quero chamar a atención é que fai 5.500 anos xa tiñamos adorno, incluído, a veces, en determinados casos, adorno de cores, que este non o ten. Pero xa temos un plisado. É dicir, a nosa pulsión como seres civilizados pola moda ven de longe. Isto non é de onte, non é de anteonte, non é do século XVII, non é do século XV. 5.000 e pico anos. É dicir, forma parte da cultura humana. Por tanto, por que imos falar mal dela? Até que sexa rápida ou moi rápida, é exactamente o mesmo. Entón, se pasamos a seguinte, por favor. O liño sempre tuvo extremadamente bons publicistas. Isto é unha estela, realmente é un cantar de bodas do ano 3000 antes da nosa era, estamos a falar de 5.000 anos hai, que canta as bodas da deusa Inanna, a deusa da beleza, a deusa do amor, co héroe Tumuzi en Mesopotamia. Vale, estes que me son? Bueno, Inanna realmente é a deusa máis importante de todos os panteóns, unha das deusas máis importantes de todos os panteóns, porque a Inanna de Sumer convértese na Istar de Akkad, convértese na Astarte fenicia, convértese na Afrodita grega e convértese na Venus romana. De eso do que estamos a falar. E a liña é exactamente esa. Entonces estamos a falar da deusa de beleza, da deusa do amor. Esta é a súa boda. Pero realmente o que reflecte este cantar é non cambiamos nada dende fai 5.000 e pico anos. Que di aquí? O seu irmán está tratando de convencela de que case. Primeira parte do poema, o poema moito máis largo, o que lle di é, bueno, vamos a ver, Inanna, eu deberías ter un ajuar de liño. Ajuar de liño. Vale. Entón, Inanna, deusa da beleza, se comporta exactamente como un consumidor ou consumidora de 17 ou 18 anos daqui. Sí, va, ti me traes o liño, pero que me peiteará, quen o tecerá, quen o branqueará. Todas estas son preguntas que fai e dice, pero vamos a ver. Isto podría ser unha conversa que tivera lugar hoxe, cando alguén lle ofrece algo, alguén lle di, bueno, pero isto está un pouco traballado. A ver, podes facer algo máis? É dicir, os nosos comportamentos coa moda teñen miles e miles de anos de antigüedade. Para esa xente que cree que se poden cambiar de hoxe para mañán, xa lle digo que vai ser difícil. Pero que realmente o máis divertido do poema, que é un poquinho máis abaixo, un poema moi longo, ten a parte, a estrofa que poño aí, que Inanna, deusa, lle di ao seu irmán maior, casar co pastor, nin de broma, eu prefiro o labrego. A roupa do pastor é tosca e pica. O labrego usa liño e non me pica nada. Esta resposta soame a mí, polo menos, extremadamente moderna. Quero alguén que vista ben e quero que, dende logo, a calidade do que viste vaya coa miña pel. Isto podría afirmar calquera en 2025 despois de Cristo. Entonces, somos moitísimo máis constantes na nosa relación con certas cousas, neste caso co liño, do que a xente pode pensar, pero moito máis constantes. Entón, de aquí, por exemplo, podría sacarse unha parte de un anuncio, marketing puro e duro. O demo viste de Prada, as deusas visten de liño.
xa hai 5.000 anos. A realidade está aí e sigue sendo así. Entón, a idea é que non somente o liño ten un papel práctico, ten papeles simbólicos, sino que está moi asociado a unha estructuración social e a unha aspiración, é dicir, o luxo asequible. Porque de todos os documentos que temos, o coste do tecido de liño e do tecido de lana non era moi diferente. Sin embargo, o liño estaba moitísimo máis apreciado por propiedades, as súas propiedades, moitísimo máis fino. Entón, moitas cousas que pensamos que non, isto é de hoxe, agora acabamos de inventalo, o recibimos dos nosos evanceiros. Entón, se pasas a seguinte, con isto creo que xa abonda para entender por que a nosa relación con o liño é tan importante, é tan íntima. Pero xa, e o futuro, que? O futuro é fastidiado para todos, pero para o liño probablemente moito menos que para os seres humanos. O futuro vese así. Esos son mapas de temperaturas promedio, máis que temperaturas promedio de tipo de clima. Un promedio entre o ano 1990 e 2020, é dicir, o clima que temos agora, e outro é a proxección en un escenario moi conservador do que teremos a finales de século. Que ao final de século parece que vai moi lonxe, pero a xente que naceu no ano 2010, de 2010 ou 2015, ten moitas probabilidades de estar vivos no ano 2099 ou 2100. É dicir, xa está viva a xente que vai sufrir isto. Os nosos fillos, os nosos netos, seguro. Entón, hai pequenas diferencias, pero as diferencias son importantes. O clima está cambiando e no mundo, no primeiro mundo, o que podemos chamar sociolóxicamente o primeiro mundo, vaise facer moito máis cálido, moito menos húmedo. De feito, a predicción de que as noites tropicais no noso paralelo vayan a incrementarse de as que son agora, que son menos de 10, a máis de 30. É dicir, o clima vai haber que aguantar. Entón, por que isto ten interés? Bueno, basicamente, os seres humanos somos os únicos animais que sudamos. Os únicos. Isto é unha adaptación a perseguir caza, cando todavía éramos cazadores antes de sair de África, que o que facía era que ao sudar podíamos correr durante moito máis tempo, entón non éramos máis rápidos que as nosas presas, pero sí aguantábamos máis. É dicir, basicamente o noso deporte era o maratón. Esta é a idea. E iso é o que nos distingue de todos os restos dos animais, que ao sudar o que facemos é controlamos a nosa temperatura. Pero claro, o problema está que non somente temos que sudar, senón temos que evaporar a auga, porque a evaporación da auga é o que enfría o noso corpo, sobre todo os días de calor. Pero isto funcionaba moi ben cando estábamos prácticamente desnudos en África, pero agora, con todo isto encima, a evaporación da auga da superficie da pele é complicada. Entón, as nosas fibras teñen que ser cada vez máis conducentes a facilitar a evaporación da auga. O liño é naturalmente a millor fibra para facer isto. Se pode facer con outras fibras? Sí, pero entón temos que traballar con tratamentos químicos. Eso encarece a produción e xenera outro tipo de problemas, pero que o liño naturalmente, polo tamaño das fibras, pola forma que se tece e por a evaporación que facilita, ten menos celulosa que o algodón, por exemplo, fai isto naturalmente. E cada vez queremos ter que meter menos recursos para ter os resultados desexados, que en este caso é a evaporación. Co cal, o liño, a día de hoxe, xa é unha fibra, e dai ven o de China, en parte, moi apreciada en países tropicais, en climas tropicais, pero que climas tropicais vamos a ver nós dentro de nada. Por tanto, o mercado natural xa está aí. Se pasamos a seguinte, por favor. Pero, e o mercado actual, porque ese sería o mercado futuro, o mercado actual, bueno, o mercado actual, co push pola sostenibilidade que hai nas primeiras marcas a nivel mundial, non somente os grandes grupos españois, sino os grandes grupos mundiais, cada vez se tende a cambiar un tipo de fibra por outro, que sexa máis sostible. Bueno, os datos son estes. Isto
Estos son os datos de 2023, que son as últimas cifras publicadas polo grupo Inditex, acerca de o que eles consideran o seu uso de fibras sostibles. Algodón, liño. O dato é o que é? Son 13.000 toneladas ao ano, solamente para as marcas do grupo Inditex. Pero isto ven de un crecimento de 4.000 toneladas o ano 2021. É dicir, o crecemento é brutal. Pero que non somente é eso. O 74% deste liño no ano 2023, eu os digo, non teño as datas todavía, as cifras todavía do ano 2024, o 74% é liño europeo. E aquí falábamos de China. Sí, todo eso está moi ben. Pero hai un problema. O problema é que a sostenibilidade do todo o sistema depende de moitísimas cousas. Entón, sí, pasas a seguinte, por favor. O que temos que pensar é que se queremos falar de unha economía sostenible ou sostible, temos que pensar en todo o ciclo do que queremos poñer no mercado e queremos despois retomar do mercado. Xa non é que usa menos auga, que usa... Necesitamos pensar nun proceso completo. É dicir, o futuro é sostible e industrial ou non é? Ou non é futuro para moito. Entón, de aquí temos que falar de innovación, temos que falar de investigación, porque hai todavía moitos problemas. O que aproveitamos do liño é menos da mitade en masa, en peso. Que facemos co outro? É dicir, o que temos que pensar cara ao futuro non é somente na fibra que dá esas preciosidades que temos aí detrás, sino como cultivamos e, sobre todo, que facemos co que non podemos utilizar. Hai un estudio francés moi recente que o que di é: isto é sostible se utilizamos liño cultivado aquí, en Europa, sexa onde sexa, e o consumimos, é dicir, o industrializamos aquí. Porque unha parte moi importante da nosa pegada ecolóxica é o transporte. Claro, se o que facemos é cultivamos liño aquí, o procesamos e vendemos a fibra a China, de repente empezamos a ter unha serie de problemas de sostenibilidade importante. Por eso, a idea do emprendemento ten que construirse non somente coa parte máis agrícola, sino coa parte máis de transformación. Temos que pensar xa, e agora é fácil de facelo, no ciclo completo. Porque, ademais, dende o punto de vista do retorno económico tamén, é moitísimo mellor rematar con un produto final que se pode poñer nas manos dun consumidor, sobre todo con unha historia tan bonita como esta, que si somente nos quedamos na parte agrícola. Por tanto, todo isto que se está movendo aquí, eu creo que chega no momento adecuado, pero ten que ter tamén a ambición adecuada. E, bueno, se Jorge Mira está polo medio, xa sabemos que a ambición vai sobrar. Moitas gracias. Bueno, o eslogan é total, o demo viste de Prada e as deusas visten de liño. Sí, está claro. Aquí hai un eslogan tamén bo, porque aquí neste concello está o principal asentamento romano da provincia, en Brandomil, que está por aquí o secretario que viña antes por aí. A clave de todo isto claro, lógicamente o liño, a veces a xente tende a pensar que é unha fibra, claro, como distí, que ten tanta historia, pero claro, hoxe en día a modernidade dos grandes imperios da moda que ti coñeces perfectamente, non? Porque en España creo que non hai ninguén máis importante que a ti no que é a orixe do produto que usan os grandes imperios da moda. Realmente o liño ten esa capacidade competitiva e realmente, como diste, estamos nun momento, aquí teria sentido real, é viable esta idea de facer disto unha especie como de polo científico, tecnolóxico do liño que poida irradiar para esa zona europea? E verlo así. A resposta é sí, claro. É dicir, hai iniciativas por toda Europa, en Bélxica, en Francia, incluso aquí no noso país, no País Vasco, que o que están intentando é, empezando por recuperar o cultivo tradicional, pero evidentemente rematar coa creación de marcas que poñan ese liño tradicional
en produto terminado. Produto terminado que sempre ten unha mesma característica, é luxo asequible. É dicir, o que non vas a facer é sustituir o algodón para facer camisetas. Ese mercado non ten sentido. E non ten sentido pola forza dos competidores, pola forza do algodón, sobre todo. Pero no mercado de luxo asequible, aí os materiais xa se require que teñan unha historia, unha relación. É dicir, isto é unha camiseta de algodón, pois é unha camiseta de algodón, vale, estupendo. Cando ti empezas a falar de camisas de liño, de chaquetas de liño e tal, xa estás entroncando con 11.000 anos de traballo previo que fixeron as deusas e os sacerdotisas e os sacerdotes por ti. É dicir, trátase de construir por donde a tradición nos dice que vai a entroncar moito máis con esa aspiración humana. O precio probablemente non sexa tan diferente. Unha pregunta difícil, Se ti foses, non sei, o presidente ou o xerente dun parque científico e tecnolóxico da Costa da Morte, cal sería a primeira startup que verías necesaria nese parque, tendo en conta isto do liño? Cal sería a primeira startup que se che ocorrería, non? Está igual que tomando notas ahora mismo. A ver cal é a primeira startup a primeira spin-off que pode ver aí, pero cal se che ocorre a ti que sería, que podría ser a primeira, ou a máis necesaria, ou a máis oportuna? Vamos a ver. En que sector, en que área do I+D, non? Transformación. Sempre transformación, porque é onde realmente tes o valor engadido. E o liño, como todas as fibras, te ventaxas e inconvenientes. O que hai que enfocarse nos inconvenientes para decir, bueno, que podo facer aquí para isto? Se ti consigues un liño fácil de planchar, arrasas. Pero agora estamos a falar de un mercado que debería facer que o liño industrial tamén fose fácil de planchar. Pero non somente es isto, sino que isto xa se está empezando a dar. Planchar sin plancha. Bueno, pues bueno. Javier, moitísimas gracias de novo. Gracias. Preciosa charla. Gracias a todos.